porque non é igual unha boda civil que unha boda religiosa ou depende, hai moitísimos tipos de boda hoxendía. Entón, temos os clásicos de sempre, que nunca pasan de moda, que hainos moi bonitos, non por ser clásicos teñen que ser feos para nada, e despois temos estilos así máis bohemios, máis hippie chic, que a mí personalmente me encantan, e que, claro, poden ondas supernaturais, algo fresco, fan unhas novias moito máis xóvenes, máis alegres, a min personalmente son os que máis utilizo. A veces é máis complicado facer un peiteado sinxelo que algo moi elaborado. Os dous son un poquinho desenfadados, non son clásicos, o longo levaba trenzas, que as trenzas siguen de moda por non sei canta temporada que levamos xa de trenzas, pero siguen sendo preciosas e moi usadas. E despois o recollido, algo desenfadado, con moita flor natural que ven moitísimo, tocados así que evoquen a natureza.